está poniendo o va a aportar 5.000 millones de euros para el rescate de las autovías radiales de Madrid, ¿no? En cualquier caso, bueno, creo que las cifras hablan por sí solas, no sé ya si seguir, pero decir que en cualquier caso 10 millones de euros equivaldría, si están ahora pagando 98.000 euros al año por la concesión, equivaldría a 100 años más de concesión, que ya sería una locura, pero en ningún caso se puede pensar que pueden tener por 10 millones de euros la propiedad del suelo, ¿no? Bueno, recordar también que hay unos casos similares, que ya hay casos similares de cesión gratuita en otras ciudades. Por ejemplo, en Valencia, en 2013, con Ana Pastor de ministra de Fomento, se cedió gratuitamente la dársena interior del puerto de Valencia a la ciudad. Y bueno, ya voy a ir acabando. Resumiendo, decir que la Comisión Abierta en Defensa del Común dice no a la especulación inmobiliaria como modelo de motor económico. Nos parece que ninguna política urbanística debe reducirse a ser un instrumento de resolución de problemas económicos a costa de un empobrecimiento de los recursos de la ciudad como soporte de vida. Y por eso instamos al Concello a presentar los recursos jurídicos necesarios para garantizar la titularidad pública de estos terrenos para un uso público, ¿no? En nuestra opinión, deberían ser pedidas responsabilidades. Pensamos también responsabilidades políticas y económicas a la autoridad portuaria por el fracaso en la gestión económico-financiera y por el incumplimiento de acuerdos con el Concello da Coruña, y también por actuar en contra claramente de los intereses de la ciudad. Y desde luego poner también en cuestión el propio modelo de autoridad portuaria y al Consejo de Administración y los porcentajes de representación que hay en el mismo. Ya para acabar, deciros que desde la Comisión pensamos que solo a través de la concienciación y movilización cívica podremos paralizar estas políticas especulativas y defender el común. Como ya tiene experiencia esta ciudad, en 1995 consiguió mantener el Hospital Militar ahora Vente y Lago en la red de sanidad pública, con una manifestación como de unas 15.000 personas en la Plaza de María Pita y un encierro en el propio hospital. Y bueno, en ese sentido la Comisión está trabajando en una serie de actividades que se celebrarán próximamente con un enfoque para la sensibilización y toma de conciencia, que van a consistir en una exposición temática acerca en concreto del caso de La Solana, del borde de la ciudad, qué ciudad y para quién, una exposición que va a echar la mirada atrás para recuperar la memoria de cómo era el paisaje urbano, de cómo era vivido también, de las maneras de vivirlo, que tendrá una parte analítico-crítica, pero que también quiere tener una carga importante propositiva y ver qué tuvimos, qué tenemos y qué queremos. Y por otra parte también unas jornadas de debate y participación ciudadana con el fin de abrir y expandir el debate sobre los modelos de ciudad y modelos de gestión deseables, ¿no? Y nada más, animaros mucho a participar y deciros también que ya hemos lanzado una recogida de firmas, tenemos aquí el modelo, y en el blog de la comisión también se puede firmar telemáticamente a favor de la cesión, devolución gratuita de los terrenos de La Solana y del Hotel Finisterre al Concello de La Coruña. Nada más. A todas, escoítase, sí, a todas e a todos, moitas gracias por estar hoxe aquí, gracias a xente que organizou, eu creo que se escoita, se non se escoita me pegades un berro. Eso, gracias por estar aquí, gracias á organización, porque eu creo que este tipo de espacios son absolutamente esenciais, non? E, bueno, o feito de que haxa hoxe tanta xente aquí, pois a verdade é que é moi ilusionante. Bueno, eu
A verdade é que a contextualización que me fixeron tanto Ana como Xosé Lois é estupenda, porque, bueno, dende a historia, dende a identidade e dende a defensa do común é dende onde estamos actuando para evitar este espolio da praia do Parrote, este espolio da Solana que están intentando levar a cabo, non? Eu creo que bueno, eu agora o que quería era intentando ser o máis breve posible para darvos tamén voz a voz e poder, bueno, pues responder as cousas que bueno, tanto Ana como Xosé Lois ou eu podamos. Bueno, si quería dar unha serie de antecedentes, comentar unha serie de fitos, os fitos máis relevantes, non? No que consideramos que está sendo este proceso, porque por outra banda, eu creo que este espacio tamén é interesante por eso. Hoxe somos todos un pouco, antes falaba Xosé Lois do urbanismo, hoxe somos todos un pouco urbanistas, non? Eu creo que mellor nos iría, non? A todos en xeral na cidade e no desenvolvemento si o fóramos, non? Tanto como estamos sendo agora. Eu creo que o feito tamén de que estén sucedendo as cousas que están sucedendo co replantexamento por parte da autoridade portuaria ou polo que parece o posible replantexamento das súas accións ven tamén por eso, non? Porque a mobilización cidadana e a concienciación e o coñecemento pois nos fai a todas máis poderosas no que ten que ver coa defensa do ben común. Entón, bueno, como sabedes, o que está sucedendo ao redor da Solana pois empeza efectivamente, como comentaba Xosé Lois, pois no franquismo, non? No ano 41, con unha concesión para a privatización da praia, inicialmente a un particular, pero bueno, que se amplía no 48 e que se convirte no 68 xa con unha concesión a unha empresa, Finisterre S.A., pois de ben na construción do Hotel Finisterre e un macizado posterior de todo o que é a praia do Parrote, pois negando o que era a praia histórica da Cía de Bello, comentaba Rosa, eu tamén vin o vídeo estes días, o que era o lugar onde a xente da Cía de Bello aprendía a nadar, pois nun equipamento privativo, non? Bueno, hai outro feito importante e, bueno, esa concesión a verdade que é complexa, pero hai outro feito importante. No ano 99, no ano 1999, se desafecta tanto o terreno da Solana como da Mariña, pasando a ser de dominio público a patrimonial, non? Do porto, e abrindo a porta pois a venda, a subasta ou a cesión, non? Que tamén sería outra posibilidade. Pero, bueno, ese é un dato importante que convén recalcar. No 2012 hai outro fito importante e é este cambiazo que comentamos outro día no pleno, o famoso cambiazo co rotulador vermello, non? Que no proceso de aprobación definitiva do Pexón, unha vez pasada xa a aprobación inicial, se cambia, pois, tachando sobre un plano con un rotulador vermello tan cutre como eso, pois de público a privado, non? A natureza do suelo, non? Co cal, bueno, pois tamén abrindo a porta, abrindo máis portas a esa privatización que está por vir. Bueno, a xustificación é ridícula, desde logo non a xustificación seria, e bueno, son pasos que se van dando hacia o que ven de suceder, non? Entón, con todos estes fitos, con todos estes antecedentes, nos encontramos en marzo do ano pasado con que o Porto, a autoridade portuaria, eu son o representante do Concello no Consello de Administración da autoridade portuaria, bueno, pois o Porto nos informa de que, a máis como fai habitualmente, con 48 horas de antelación, nos manda documentación e listo, bueno, pois nos informa de que pretenden aprobar os pregos para a poxa dos terrenos da Solana. Nos, nese Consello de Administración, pois mostramos a vontade para intentar parar esa privatización, non? Para intentar parar a privatización definitiva dos terrenos, pois mostramos a vontade do Concello pois de facerse cos terrenos da Solana, para que pudiesen seguir sendo públicos polo valor de tasación, que en principio pues, nos parecía que, aínda que efectivamente nos houvese gustado máis que fora a través dunha cesión gratuita, bueno, pues nos parecía que era un precio asumible, porque o tasaban en 1.400.000 euros.
Bueno, eso é o que comunicamos nese Consello de Administración. A verdade é que sin moita esperanza naquel momento, porque, bueno, entendíamos que o pescado, que o peixe está vendido e que o que pretendía a autoridade portuaria era cerrar un acordo privado que xa tiñan traballado. Bueno, a verdade é que foi unha sorpresa porque o resto dos conselleiros, eu creo que tamén sorprendidos pola oferta municipal, pois tiveron a ben estudialo e parar a subasta durante 6 meses. 6 meses nos que se suspendeu o procedemento e nos deron a posibilidade de que presentáramos a oferta definitiva, cousa que fixemos en outubro do ano pasado e que despois de que a autoridade portuaria de maneira absolutamente desleal volver a retomar o proceso de poxa, volvimos a presentar en decembro, non? Entón, bueno, como vos decía, durante esos meses nos que presentamos esa documentación, a autoridade portuaria estivo facendo dunha maneira absolutamente desleal, opaca, sin ningún tipo de contacto co Concello, pois negociacións con unha empresa privada, con Río Mero, que é a actual concesionaria, e chegaron a asinar o propio presidente da autoridade portuaria e a concesionaria un acordo polo cal esta se comprometía a ir a subasta por un precio maior o de tasación, por 10 millóns de euros polo paquete completo, non, de hotel e Solana, curiosamente subindo solo o precio de aquelo polo que mostrara interese o Concello, non? Que é algo tamén bastante curioso. O sea, o Concello en principio non comentara o interese de facerse co Hotel Finisterre, sino solo coa Solana. Bueno, pois Río Mero pola Solana mantiña, o sea, polo Hotel Finisterre mantiña o mesmo precio e, sin embargo, pola Solana subía de 1.400.000 a 5.600.000, non? Justamente polo que o Concello mostrara interese. Bueno, nos fomos ao Consello de Administración no que se pretendía continuar coa subasta, pois a mostrar a nosa discrepancia absoluta. Bueno, eu fun claro nese Consello, ainda que finalmente se aprobou co voto en contra do Concello, bueno, sí, do Concello, eu dixen que emprenderíamos as accións legales que foran necesarias para intentar paralizar a cuestión, porque nos parecía pois que non era nin leal nin regular, non? E a partir de aí, bueno, pois eu teño que, bueno, eso, a partir de aí a verdade é que ese día, pois, salín dali, bueno, saímos en xeral o propio grupo municipal pois bastante disgustados co que sucedeu, porque efectivamente decidiron no Consello de Administración continuar coa subasta, pero, bueno, houve unha serie de movilizacións, de resposta tamén mediática. Eu creo que as actuacións no pleno, non? O sea, houve toda unha serie de movementos, non? A nivel social e popular, que eu creo que foron moi positivos, e eu aí sí que quero facer unha chamada a que continúen sucedendo, porque eu creo que son útiles, non? Para a reivindicación e para a loita contra os desmanes do poder. Bueno, pois fixeron que o Porto, polo que parece, recapacitara e, bueno, aínda que non oficialmente, pero sí que oficiosamente parar a subasta. De feito, todavía non houve ningún movimento oficial, non, a ese respecto. E, bueno, aparte de eso, pois o alcalde terminou falando co presidente de Portos do Estado e co presidente da Autoridade Portuaria, e vai haber unha xuntanza para tratar este tema a finais deste mes, de xaneiro, non? Para que volvamos a negociar e a falar sobre o futuro da autoridade dos terrenos da Solana. Dos terrenos da Solana e dos peiraos interiores, que, lóxicamente, pois, esta cuestión que estaba sucedendo coa Solana, pois abría a porta de alguma maneira, non? Ao que está por vir nos peiraos interiores, que a verdade é que vai a ser un tema pois tanto ou máis trascendental que a Solana. Sabedes que nos peiraos interiores, despois dos convenios para a construción do porto exterior, pois a intención naquel momento foi sufragar, non, parte dos costes do porto exterior, pois cos desenvolvementos urbanísticos que se poderían executar ali, con 50.000 metros en batería Calvo Sotelo, de edificabilidade, con casi 400.000 en San Diego, unha auténtica animalada, non? 4.000 novas vivendas naquela zona, con edificios de baixo e 10 plantas, destrozando, non? O borde litoral e a relación entre a cidade e o mar, que, bueno, por desgracia non é moi boa, non, a día de hoxe.
bueno, pues isto efectivamente, todo o que está sucedendo coa Solana marcaba tamén un pouco a pauta e por eso nos parecía moi relevante pois dar a batalla, toda a batalla que pudésemos ali. Estos días, e bueno, digo de maneira escueta, pero estos días na radio falaron de que efectivamente había unha parcela de titularidade municipal no conxunto, non? Que se pretendía subastar. É certo, hai unha parcela que está registrada eso, que está no registro como ten a titularidade municipal, unha pequena parcela, pero bueno, é tamén outro parámetro que estamos estudiando, sabíamolo, pero bueno, a verdade é que a radio conseguiu os documentos registrais e deu a información. Bueno, estamos estudiando tamén, xa levábamos tempo estudiando de que repercusión podía ter ante un posible proceso judicial, como que estábamos dispostos a seguir coa autoridade portuaria se isto pois fora por mal camiño, non? E xa remato, bueno, facendo esa apelación, esa chamada, non? Ao interese cidadano, ao posicionamento crítico, á movilización. Eu creo que bueno, a defensa do ben común está no ADN do goberno municipal. No campo da estrada tamén estamos levando a batalla, aínda que, bueno, o contexto é distinto, pero estamos levando a batalla por aí e, bueno, aquí vamos a facer lóxicamente todo o que podamos para defendelo tamén, non? Bueno, quería acabar bueno, sincerándome con Bosco, non? Porque pensaba agora, mentre falaban tanto Xosé Luis como Ana, que o día que foi o Consello de Administración do Porto, bueno, foi un día bastante duro, non? Porque efectivamente a nosa representación ali minoritaria, somos un de 16, e a verdade é que con un posicionamento con respecto ao interés xeral completamente distinto. De feito, o debate unha tras outra, non? Porque ademais todos os conselleiros intentan justificar a súa posición, pois era do interés económico frente ao verdadeiro interese xeral, non? Bueno, eu salín dali pois bastante abatido, porque a verdade é que pois, é un espacio no que te enfrentas a todo aquelo, ou a moitas das cuestións que viñemos a intentar cambiar. Pero bueno, a partir de aí, no que foron sucedendo nos días seguintes e vendo a movilización que había e o traballo da plataforma, os medios, o propio pleno, non? Bueno, pois bueno, vas recuperando un pouco tamén a ilusión por seguir pelexando na cuestión e vendo que realmente é posible, non? Eu creo que o retracto da Autoridade Portuaria e de Portos do Estado pois é esperanzador nese sentido. E simplemente decirvos que, bueno, que nós, dende logo, dende o Concello, vamos a facer todo o que estea nas nosas mans para protexer a Solana, para protexer o ben común e a alma da cidade, que ao final é para o que estamos aquí. Gracias. Bueno, se vos parece, agora imos abrir un turno de palabra para que vos podades facer as preguntas ou expresar o que querades, que se cadre o máis importante deste acto. Así que o que imos facer, temos un micro aí, o imos ir pasando, se podedes levantar a man as que querades facer unha pregunta ou comentar algo, imos coller dous ou tres intervencións, as compañeras o van a contestar e despois abrimos outra vez o turno de palabra, vale? Así que, manos arriba. Cando me toque. A ver, non é que teña nada especial que dicir, pero o que sí creo que estamos ante unha oportunidade estratégica para todas. Vendéusenos desde a transición, creo, que xa había quen gobernaba a cidade por nós, e falo expresamente desta cidade. Tamén se nos dixo que se gobernaba por nós o noso aforro, moitas cousas. O que quero decir é que se, como todo parece, estamos ante unha oportunidade estratégica que ten que ver moito co futuro da cidade, que ten moito que ver coa apropiación da cidadanía da súa cidade. Pois o único que queda, e eu quero felicitarvos aos tres, porque o que dixeste sumativamente
fainos pensar aos que estamos desta parte, que somos cidadanía activa e crítica, que esa batalla polo menos hai que dala, e hai que dala con toda a paixón, con toda a intelixencia e, como decíades vos tamén, non? Con toda a movilización. Xosé Luis Martínez lembrará cando nos movilizábamos hai anos por Adelaida Muro. Eu lembro aquelas cousas, non? Que finalmente perdeuse aquela batalla, pero estaba desfalando e decía, pensaba, a batalla é a mesma, xa acabo, non me lío máis. Nos últimos anos eu escoitei moitas veces, está incluso registrado bibliográficamente, que esta cidade tivo unha burguesía, digo nos últimos anos, que foi moi pouco leal coa cidade. E que eu escribí en algunha ocasión, creo, utilizou a cidade como un xoguete. Creo que chegou o momento, xa hai tempo que chegou, pero de revelarnos. Parabéns a esa comisión aberta, parabéns tamén á iniciativa de Véndese a cidade, ánimo a Xao e ao seu grupo de goberno, e creo que fai falta, sempre fará falta, a voz dun especialista como o profesor Martínez, e desde logo a movilización de todas nós, que creo que estaremos detrás, non sei se para gañar esta batalla, pero para entregarlle á cidade todo o que poidamos. Moitas gracias. Bueno, eu agora cando xurdiu, cando se falaba de como foi toda, é que a parte do Porto é unha cousa moi pensei que fora claro, petou. sí, que sí, que é algo moi sentido en moita xente da cidade e dos que vivimos agora fora, enfrente, pero que, como decía Xosé Lois, a cidade agora non remata na Ponte Pasaxe. Aparte, bueno, eu hasta fai 20 e pico de anos vivín aquí, o meu pai era de aquí, meu pai falaba da praia do Parrote, do que lle fastidiara, ele era da Cidade Bella, nacer ali, do que lle fastidiara cando construíran o Hotel Finisterre, porque xa aí decía, aí se escarallaron a praia. Eu ainda vía, e decía, bueno, pois ainda queda, non? Bueno, ao cabo dos poucos anos, efectivamente, rematou, non? Entón, a mí me parece que é unha cousa que pode mobilizar moita xente, porque, ademais de outros sitios, como pode ser eso que falaba, desde do campo da Estrada e tal, o do Porto, o sea, todo o que ten que ver co mar, toda a parte do Porto que nos empezaron a roubar. Entón, ao mesmo tempo hai uns intereses da hostia desde fai anos, desde que empezou toda esta historia do porto exterior. Bueno, entón, a mí me parece que se pode chegar a conseguir, pero con movilización. E neste que é un tema que é algo que queremos moito, todas, que estamos moi identificados. A miña unha irmá que teño que vive desde hai anos fora, que vive en Matosiños, ali ao lado de Porto, cando ven aquí dice que me comen os demos, o sea, ver pois que xa, por exemplo, o de non poder entrar no Porto, simplemente eso, non? O sea, aquí o de pasear polo Porto, ir a ver a lonxa, o sea, todo eso é que sempre estuvo moi vinculado á cidade. Entón, que hai moita xente que ten ese sentimento, entón non tedes porque sentirvos sós eu me imagino que pode ser estar
nunha xunta. Bueno, me imagino, non mo podo imaginar, porque en outras xuntas máis suaves xa moitas veces tal, o sea, eso ten que ser tremendo, pero pensade, os que estades no Concello, vamos, e a xente que estades no Concello, que neste tema non ides a estar sós, eu estou convencida. Entón, a mí me parece que eso, que as distintas plataformas ou movimentos que hai, o sea, que tería que haber algo que se xuntara e que nos, bueno, ou por separado, unhas cousas por separado, outros xuntos, ou que sea, pero que se faga algo, vamos, que non perder esta oportunidade, un pouco o que decía ela, o sea, a mí me parece ben unha oportunidade, porque está vinculado, está totalmente vinculado a Solana co resto do Porto, entón, vamos, que... Simbólicamente, entonces... Non é necesario. Eu simplemente vou facer unha cuestión, unha apelación máis a que traballemos todos xuntos e xuntas. Perdón, igual detrás non me escoitan o que me escoitan. Digo, se te podes levantar. simplemente vou facer unha apelación máis de principio a que seamos todas e todos os que pelexemos desde unha única plataforma que penso que o está facendo perfectamente, e demos pasos completamente firmes e despois únicamente decir ou preguntar se o Concello xa emprendeu as accións legais pertinentes por si, a pesar de que a cidadanía vai facer retornar ese espacio a espacio público, que xa o é, retornar ou pedir a devolución gratuita á cidadanía, á cidade da Coruña, ese espacio, estou convencido de que ímolo facer, pero a pesar deso, si son tan insensibles como han sido en outras muchas actuacións, o tema xurídico hai que emprenderlo por todos os camiños e con toda a forza. E nada máis, non teño nada máis que decir. Alguén máis que quera falar agora? Non hai micro, non? Sin micro. Só unha pregunta, porque teño dúbidas. Como se contempla no plan xeral de ordenación urbana este tipo de terreos? Xa moito máis alá do feito puntual da Solana e do Finisterre polo futuro dos portos. O sea, de que forma se pode intervir legalmente con modificacións dentro do plan e demais? Porque é unha figura xurídica que a descoñezo, pero sei que o Concello debe ter posibilidades de modificar o plan, modificar a edificabilidade e todo este tipo de cuestións, porque evidentemente os intereses, si se lle reduce a posibilidade especulativa, seguramente se volvan atrás moitos postores, non? Todo eso. Responderes e despois facemos outra quenda. A ver, empezo polo final. É unha cuestión complexa, vale? E non é a mesma situación a da Solana que a dos peirados interiores. A Solana é dotacional, era público e agora é privado, despois deste cambio que vos dixen que se deu na aprobación, antes da aprobación definitiva, pero digamos que ali a situación urbanística está clara, vale? Nos peirados interiores, nos, que por sorte o Concello pois non perdeu, e esperemos que non perda nunca, a potestade sobre o planeamento, si temos a potestade sobre o planeamento. E no momento en que, bueno, o proceso de liberalos e reordenalos vaya dando pasos, habería que facer os planes especiais de transformación que se chaman, non? Os PETs. Nese momento habería que definir ben pois a clasificación, as edificabilidades, a ordenación, pero nós temos un documento previo que é o convenio do 2004, vale, que é ese acordo, un convenio urbanístico, ese acordo que no seu momento pois o goberno vazquista tivo co Estado, no que definía unha serie de parámetros. Entonces,
Entendo que se diferiran moitos os parámetros, pois poderíamos entrar en pleitos, non? No sentido de que, bueno, sí, eu dixen facemos un porto exterior, pero ti me das ou gaño edificabilidade ou gaño recursos a través desa edificabilidade, se ti mos cambias, igual, e de feito isto se discutiu coa ministra, quero dicir que nós ao noso posicionamento con respecto aos peirados interiores, é claro, dende o inicio, dende que chegamos, non? Eso, nos queremos que ese espacio público, que nos especule con eles. Nos nas primeiras reuniones coa ex-ministra, con a Pastor, e dixemos as cousas claras, e ela dixo que non estaba disposta a prescindir de toda a edificabilidade, pero que podíamos negociar, non? En calquera caso, eu creo que é o máis interesante, porque esos convenios están aí, sabemos o que os convenios urbanísticos xeneraron nesta cidade, quer dizer, cando estamos falando do Agra de San Amaro e que hai unhas sentencias multimillonarias, bueno, pois, eso ao final son recursos públicos tamén, non? Quer dizer, que non podemos facer borrón, por desgracia, non podemos facer borrón e conta nova con respecto ás actuacións urbanísticas do pasado, non? Entón, nos estamos intentando abordar isto pola vía do diálogo, independentemente de que temos a potestade urbanística e poderíamos impoñer o que ali suceda, eso moi posiblemente, se fóramos tajantes, tería repercusión para as arcas públicas tamén, non? Quero dicir que e de moitos millóns de euros, porque estamos falando de moitos cartos. Entonces, todo o que sexamos capaces de facer pola vía da negociación e do diálogo ou da presión cidadana, eu creo que é terreno que gañamos para posibles demandas multimillonarias, non? Que ao final son de recursos públicos tamén. Quero dicir que se finalmente o Conde de Fenosa bueno, pois non vai por onde nos gustaría que fora, pois vai a ter unha repercusión pois en que podamos facer menos intervencións na cidade, non? Ou no mantemento de rúas, por poñer un exemplo. En calquer caso, eu creo que vendo o tema con perspectiva, a cuestión é que este non é un tema que só vayan a disfrutar sendo un espacio público, un espacio común os coruñeses desta xeneración, non? É un tema donde se xogan en realidad dous conceptos de cidade, non? A cidade como unha mercancía, non? Que todo é susceptible de ser comprado e vendido, e hai outra cidade, outra idea de cidade, que é a cidade na que o actual goberno municipal conecta de alguna forma pois con aquelas corporacións municipales que en 1859 en 1870 exixían ao goberno central a devolución de todos eses terrenos, porque eses terrenos eran da cidade, non eran do Estado, non eran do Ministerio da Guerra. O Ministerio da Guerra ocupa, digamos, terrenos da cidade con infraestructuras militares. Unha vez que esas infraestructuras militares perden o seu sentido, os terrenos deben devolver a cidade. Eso, por exemplo, foi o que pasou en Barcelona, que a Cidadela. A Cidadela de Barcelona foi derribada e é o gran parque da Cidadela, onde está o Zoo de Barcelona, etc. E o que pasou, que comenta tamén, que comentou Ana antes, non? Quero dicir que en ese sentido, aquela época, os anos, no século XIX, non eran situacións democráticas, eran, digamos, regímenes, monarquías absolutistas, con unha minoría que podía elexir e ser elexida, e que en calquer caso non é o momento actual. É dicir, o exército deberá de financiarse cos fondos, digamos, do Estado, non a base de vender parcelas na cidade da Coruña, porque iso é o que están planteando. Ou, digamos, a Xunta de Obras, o que a autoridade portuaria deberá financiarse pois cos fondos que correspondan tamén da administración estatal, dado que o porto é unha infraestructura do Estado ou é unha infraestructura local. Vamos, empezando por cuestións deste tipo de argumentos, porque ao fin e ao cabo que se trata de construir un relato, non? Un relato no que entendamos que aquí sempre houbo unha burguesía
que especulaba como a que máis, como a de Ámsterdam e como a de Venecia, exactamente igual, pero que en calquer caso tiña unos determinados límites que se planteaban e que durante 140 anos non se modificaron. É dicir, o que están planteando hoxe, o que planteou a autoridade portuaria e o que defendeu, e hai que darse conta do que significa defender no medio de unha aplastante maioría esa postura desde un punto de vista personal. En ese sentido, pois quero felicitar non a Xiao, ao concelleiro e ao goberno municipal por defender a postura, digamos, da cidade, da cidadanía. O que se está plantexando por primeira vez desde 1870 é privatizar un suelo que vai a ser dunha sociedade que mañá o vende a outra, e que con un poder económico determinado impón ou utiliza, digamos, os recursos que ten para introducir, como todos sabemos, o que lle veña en gana. E ese é o tema. E aí tamén eu personalmente pido en fin, hai centos e miles de usuarios da Solana. É dicir, non vai a ser igual. Non vai a ser igual. Eu creo que a cidadanía coruñesa que usa, que pode usar, digamos, esa instalación de esa concesión, digamos, ten que tamén abrir digamos, unha brecha que sería fundamental, digamos, para apoiar a un goberno municipal que en este momento está conectando plenamente co sentir cidadano, non? Carlos, sí. Quería facer un par de preguntas. Máis alto. Quería facer un par de preguntas todas relacionadas. A primeira é, estamos falando de que a Solana é dotacional do porto, pero a quen correspondía primitivamente a propiedade deses terreos? Cedeuse tamén ao porto como se lle cedeu ao Ministerio de Guerra para as murallas ou para construir os cuarteles? E segundo, relacionado con eso, xa que hai varias negociacións con a autoridade portuaria, é posible que esta maniobra da Solana sexa parte dun... se estea preparando unha maniobra negociadora relacionada aos peiraos que paran de ser o tema máis interesante, máis sustancioso económicamente. E a terceira pregunta é, por parte do Concello, hai vontade de facer unha consulta cidadá sobre o que pensa sobre a cesión do terreno de Solana, porque é algo que creo que se comentou nas reunións da Comisión Aberta pola Defensa do Concello, entre as interesarías me saber se hai vontade do Concello para facer. Máis xente por aí atrás. Rosa. Una preocupación a futuro. Vamos a ver, parece ser que aquí la clave de toda esta historia es el puerto exterior. Si a mí me ceden un piso, me lo ceden, y yo me dedico, pues me voy a hacer una finca enorme en el campo, pero que es carísima. ¿Y cómo la financio? Ah, pues vendo el pasillo, pero entonces no me llega, porque eso es una miseria. Ah, bueno, pues vendo la galería. ¿Qué futuro nos espera? Porque de los 10 millones, que es una miseria, al lado de los 300 que todavía se deben, desde los 10 a los 300, ¿qué es lo que se piensa hacer? ¿Qué futuro tiene esto? Esto hay que cortarlo pronto, porque si no, esa finca en el campo que se me ha encaprichado a hacer, seguirá tragando dinero, no podré cómo pagarla y seguiré vendiendo mi ciudad, lo que me han prestado. Es que, o sea, es el momento, no ya por el cariño de la Solana, que sí, que cómo no, del puerto, es que esto no tiene fin, porque ese puerto no es operativo, porque es un barco, tiene que esperar de tamaño medio, tienes que esperar 5 horas para entrar, porque viene averiado y no puede entrar, se ve que es insuficiente los muelles, hay que seguir haciendo muelles, hay que seguir invirtiendo dinero, ¿pagado cómo? Ahora es el principio de este desastre, que cuanto antes se pare y antes se ponga en claro, yo pienso que será mejor. Sí.
Sí, non, eu pensaba que ao mellor o Concello o que ten que adoptar, non sabemos que os planos urbanísticos aquí modificáronse cando conviu o das lagoas, bueno, o plan que estaba feito cando chegou o goberno socialista, sinto dicilo, a cidade, pois o plan modificouse tamén, quero dicir, houve moitas modificacións, e eu penso, se o mellor o Concello que ten unha postura un pouco belixerante, digamos, diante das autoridades estatais, exixir, porque realmente non é imos negociar a ver o que nos dan, a ver o que podemos conseguir, o abaratamento. Esa non é a cuestión é o que dicen eles. Hai que parar isto e paralo dunha maneira definitiva. Por suposto que teríamos que ter detrás unha movilización cidadán grande, si é que é posible, porque eu penso que isto non é un interese, por suposto, dos vecinos da cidade vella, que os que fomos, os que son, sino de toda a cidade, é unha cuestión de principios, penso eu. Entón, o Concello penso que tería que ter, igual que no seu momento pasaron da cidade, pois neste momento poñerse a cabeza de unha exigencia que é de todos, e poñerse en plan eso, máis belixerante, quizá, e non somos tanto como eles, quero dicir, quen é a autoridade portuaria? Pois se hai que negociar con as autoridades estatais, pois haberá que negociar máis en pé de igualdade, non? Penso eu, non sei. Bueno, e nesta quenda xa, Héctor. Decía Xosé Lois, eu creo que centraba algo fundamental. Hai unha loita fundamental entre o público e o privado. Entón, o relato, o argumento, as razóns, témolas de sobra. Que lle faltan a esas razóns, a esos argumentos, que, bueno, se está, digamos, construindo un movimento. Está habendo charlas, outro día a Comisión fixo un chamamento a asociacións e hai persoas individuales, hoxe hai este acto, pero hai tanto en xogo, que 50 actos desto non frenan eso, non lo frenan 50 actos deso. Por que? Porque hai moito en xogo. Entón, alguén decía, entonces, cando se fala do tema xurídico, o tema xurídico é fundamental, efectivamente, e para eso hai xuristas, e estudarán eles o mellor posible. E tamén hai xente promotora de todas estas iniciativas, que algúns estamos sumando pouquiño a pouquiño, pero eu creo que imos con retraso, e eles, efectivamente, pararon un pouquiño a cosa, pero ti mesmo xa o dixeches en un momento, foron desleais en outubro e deron no. Bueno, en calquer momento son desleais de novo e te la lanzan e te la clavan. Entonces, cando se fala de estar, de que o Concello este en plan de igualdade, en pé de igualdade pode estar si estamos 15.000 personas co Concello. Si no, o Concello non va a estar en pé de igualdade. Pois xa é así. Entón, quen ten que impulsar eso? Eu creo que o Concello ten a súa parte, e o que chamamos Iniciativa Ciudadán ten a súa parte, e procurar armonizar e conxugar eso. Pero conxugarlo e procurar armonizarlo en unha movilización, en movilizacións máis ou menos continuas, porque está tan a cousa en xogo, hai tanto en xogo que si non o frenamos. E podemos frenarlo. Decía este home con moi bo criterio que hai algo fundamental. Cando sintes que algo é teu, o sentimento manda. E no tema do Porto hai moito sentimento. Moito. En toda a Coruña, e cando digo toda a Coruña, xa digo toda a Coruña.
Oleiro, Sara, digo, toda, hai moito sentimento. Si ese sentimento vai canalizado, podemos lograrlo. Con respecto á intervención que facías ti, non? Da necesidade de belixerancia, eu quero que entendades unha cousa, non? Non sei se non, quizás non expliquei o suficientemente ben. Por desgraza, no urbanismo, efectivamente, a potestade municipal sobre o planeamento existe, pero tamén son vinculantes ás actuacións dos nosos antecesores, vale? Entón, e vos vou a poñer vinculantes xurídicamente falando, coas consecuencias que iso ten a nivel económico, non? Finalmente, bueno, o exemplo do Campo da Estrada. No Campo da Estrada hai un convenio, creo que dos anos 80, época vazquista pura, bueno, no que se chega a un acordo con Defensa polo cal, en resumidas contas, bueno, Defensa pon a disposición da cidade esos 90.000 metros que é toda esa zona da maestranza e gaña a cambio, non sei canto, ao redor de 30.000 metros de lucrativos, non? Eso, pois, para que teñas unha idea, 300 vivendas. Bueno, eso queda aí, non se desenvolve e xustamente chegamos nós e Defensa nos comunica que quere subastar esas parcelas, non? Bueno, nós aterrados ante esa posibilidade, quer dicir que 3 moles nas murallas ao lado do litoral a estas alturas da película, bueno, pois empezamos a buscar calqueira resquicio para que eso non fora para adiante e, bueno, nos dimos conta, como eles xa sabían, que ali había restos arqueolóxicos, non? E lles obligamos a poñer na subasta un informe de potencialidade arqueolóxica da zona que elaboramos en o Concello, non? Das súas murallas defensivas, por outro lado, murallas que históricamente coñecían. Bueno, a poxa, non sei se por eso ou non, pero quedou deserta, vale? Pola poxa pedían 27 millóns de euros, creo que, por esas 3 parcelas. 27 millóns de euros, que é moito diñeiro. Bueno, Defensa xa nos dixo que se non eran capaces de materializar esa edificabilidade, pois que iban a pedirlle responsabilidade ao Concello. E hai un convenio, como vos digo, que ten validez xurídica, que está firmado no seu momento por o señor Francisco Vázquez, pois que nos compromete a toda a cidade da Coruña, a súa cidadanía lle compromete, non? Entón, co Porto pasa outro tanto, que hai un convenio urbanístico, nos podemos, e o somos, que dicir que nós temos un posicionamento claro e é o que definimos nas negociacións, non? Co resto das institucións, pero ao mesmo tempo tamén temos esa espada de Damocles que supón esos acordos previos, non? E que, por desgracia, pois non temos ferramentas xurídicas para pasar por enriba deles. Entonces, bueno, temos que ser conscientes de eso, de que nós podemos, e tamén, e fiando o que comentaba agora o compañeiro, en función tamén da demanda e da resposta social que haxa, pois nós tamén estamos máis armados para intentar ir máis alá, non? Porque, bueno, se tomamos decisións dunha maneira moi radical, pois pode ter consecuencias económicas, non? Entón, bueno, eso hai que medirlo ben, porque ao final está xestionando os cargos públicos, non? Eu quería decir un par de cousas, ainda que sea repetirme e decir, evidentemente que hai moito en xogo. O que hai en xogo é un modelo de cidade, é un modelo de cidadanía, é dicir, ou somos cidadáns ou somos súbditos. Esa elección que responde, digamos, á cidadanía coruñesa. Evidentemente, o que temos é que desvelarlle esta cidadanía que esta foi unha cidade que sempre reivindicou, digamos, o seu papel como cidade con un gran autoafirmación de sí misma, e que en calquer caso os convenios que hai firmados reflexan un modelo de cidade, e o actual goberno municipal, o actual maioría municipal, parece plantear outro modelo de cidade. Se conseguiu, digamos, que as propostas que se debatiron no pleno outro día plantearan unha maioría. Que quere decir isto? Que en unha época de crisis todos sabemos
que é boa para comprar e mala para vender. E iso saben, digamos, os mercaderes e os buitres que sobrevoan os espacios do común. Eso saben perfectamente. Cando o Estado é débil e cando operan, non operan, digamos, da mesma maneira en outros momentos. Por eso aparece, digamos, estas operacións en unha época de crisis donde hai unha crisis para a maioría da población, pero tamén hai un momento digamos, de superabundancia de cash, de diñeiro, para unha minoría que todos sabemos, non? Esa minoría quere xogar agora este tema, pero tamén é verdad que, como decía, non hai ferramentas xurídicas, pero eu sinceramente creo que o tema é de polis, é de política, de ferramentas políticas, e aseguro que o goberno municipal vai a contar co apoio de todos, das institucións, dos cidadanos, das asociacións, das 30 asociacións que estuveron outro día, me parece, no local municipal de Casares Quiroga. Quero decir que evidentemente a política, no sentido cidadán, é o que nos ten a todos xuntos, a pesar das grandes diferencias que poida haber entre uns e outros, como había entre unha dereita republicana progresista, que foi tan perseguida e tan fusilada, como unha esquerda, digamos, que tamén tuvo que foi fusilada, etc., e exiliarse. É dicir, o modelo de cidade é o que está en xogo, como ben dixo Héctor, non? E hai moito en xogo porque o movimento inicial non foi cando por detrás facían esas negociacións. O movimento inicial foi no 99, como moi ben explicou Xiao. É dicir, foi case 20 anos, fixeron o primeiro movimento, que foi a desafectación. Levan 20 anos traballando neste tema. 20 non, 18, non? Por lo tanto, non é algo que vayamos a pensar que unha cousa que lo van a dejar, non. É dicir, este é un tema onde se xoga moito esforzo, moito traballo e unha visión de cidade que, lóxicamente, solo outra visión de cidade que creo que representa a maioría da cidadanía e, por suposto, lidera o goberno municipal, ten que sobrepoñerse, non? Espera, porque me deixei... A verdade que había outras preguntas, pero bueno, un dato tamén que non me canso de repetir, eu creo que é absolutamente trascendental. Este concello, para que entendades a mala xestión, non? Ou as consecuencias da mala xestión urbanística dos que nos antecederon, paga sistemáticamente entre 3 e 4 millóns de euros por sentencias urbanísticas ao ano, nos últimos anos, non? Entón, bueno, eso é derivado, lógicamente, unha xestión urbanística determinada, e son moitos cartos, non? Bueno, pois, nos vamos a intentar non xenerar novas sentencias para os que veñan, non? E, bueno, con respecto ao que comentabas, o suelo, como decía Xosé Lois, no 1999 se desafecta, era dominio público previamente, o sea, eso, era de todos, e pasa a ser, bueno, sigue sendo público, porque pasou a ser patrimonial do Porto, non? Pero, bueno, abrindo a porta a venda. E con respecto á consulta, bueno, a verdade é que non o plantexamos, non? Un pouco pola urxencia e a emerxencia do momento tampouco nos plantexamos esa posibilidade, pero eu creo que a cidade fala por si sola, non? Eu creo que é bastante evidente que hai un sentir mayoritario da cidade que está absolutamente en contra deste movimento. Unha última ronda facemos, sí. Gustaríame simplemente convidarvos a cambiar un pouco o paradigma reactivo a un propositivo, e é que eu estou de acordo en moitas das cousas que dixéchedes,
e que isto é unha primeira escaramuza, que realmente o importante son os portos interiores, recuperar o puntal, recuperar todo isto. Entón gustaríame cambiar a Solana non se vende, o Porto non se vende, e máis alá incluso a Coruña que queremos, porque é unha oportunidade histórica para que realmente a cidadanía da Coruña, xa que ten un goberno que está ao seu carón, decida que tipo de cidade quere para o futuro. Entón, previamente, xa o estaba dicindo que probablemente isto vai para moito tempo, haxa cuestións xurídicas, pero que non podemos esquecer nunca que é a oportunidade increíble política que temos en riba da man para que a cidadanía da Coruña decida que modelo de cidade queira, e que ese modelo e que esa declaración cidadana da Coruña que diga non queremos que o Porto sexa unha mercadoría, vincule de alguma maneira as políticas que veñan no futuro, sexa quen sexa o partido que goberne, porque moitas veces con accións como as que podemos levar nestes anos que temos agora desta xenera de oportunidade que se abre, pode vincular o que veña no futuro. Entón, non hai que parar, hai que tirar para diante, non é a Solaina, nin é o Porto tal, é o modelo da cidade que queremos e por eso a miña proposta é eso, cambiar a Solana non se vende por a Coruña que queremos, que é o máis importante, ser propositivas e intentar tirar para diante para que eso quede moi claro que a Coruña non quere vivir de vender portos nin de vender terreo público, sino que quere desfrutar, como calquera outra cidade, supoño que do mundo. Yo simplemente quería... Creo que todos los que estamos aquí estamos todos perfectamente de acuerdo en lo que se está diciendo, pero somos 4. Y el ayuntamiento, el concejo, no podía ver la forma de una campaña pública, unos periodistas contratados por el ayuntamiento que buscaran la forma de que esto llegara a muchísima más gente, porque somos 4 y convocamos una manifestación y aunque vayamos 15.000, ¿qué significa? La Voz de Galicia al día siguiente dirá 4 pelagatos fueron a esa manifestación. Yo creo que esto hay que hacerlo público, pero de una manera mucho más amplia para que llegue a muchísima más gente, para que esa ciudad a la que todos aspiramos tenga ambición todo el mundo por ella. Quizá aí el Concello pueda ver la forma de estudiar algo de eso. Sí, eu quero incidir no que dice o compañeiro, porque o tema da Solana é a casilla de partida, a continuación veñan o resto do pueblo. Entón, eu toda a razón que dá. É importantísimo tamén, que dice o compañeiro, o tema da consulta popular. Eso sí que vai a chegar a xente, e vai a facer que a xente se motive. A forma de parar isto, está ben a negociación. Pero se non hai presión, a negociación non vai dar resultado. Cando haxa 50.000 personas aí na María Pita, seguramente que o pensarán 2 veces. Os concelleros do PP, o outro día votaron a favor. O presidente da autoridade portuaria do PP tamén. Pensemos eso. Aquí fan unha cousa e fan outra cousa. Entón, eu penso que a consulta popular non deixedes en saco roto, porque penso que o máis importante que se pode facer na Coruña é unha consulta popular, para que o povo se defina a ese proxecto, que é necesario explicar a xente tamén. Que proxecto tendes para a ciudad? Que proxecto tendes para a ciudad? Explicarlo e facer unha consulta. E todos os ciudadanos se movilizarán, indudablemente que se van a movilizar. Eu penso que é importantísimo o tema da consulta. É o que vai a poñer o punto de arranque para definir o proxecto do país. Alguén máis? Non, eu quería solamente decir que cando falaba da belixerancia era tamén a poñerse a cabeza de toda esta movilización que se pide, tedes os medios, supoño, para poñerse en contacto non só coas entidades, os concellos de alrededor, que efectivamente se sinten tamén afectados polo problema, e mobilizar pois non a 15.000, sino a 150.000, como foi co tema da capitalidade. Xa está, alguén máis? É unha cousa pequena, tamén facer un chamamento a que saíades ás rúas, a que faledes cos as veciñas e os veciños, que hai que sacar as mesas, hai que unir a xente, concienciar para conseguir este clima adecuado para sacar esas 150.000 persoas que tamén fala a compañeira, non? E, bueno, convidar tamén o Concello a que capitalice, que dé un paso adiante en toda esta cuestión, non? Conta con todo apoio. Bueno, xa está, non? Ana, ¿quieres decir algo? No, nada más, yo creo que está todo dicho. Solamente, bueno, para mí es muy desmoralizador cuando
oigo a Xiao que explica también el tema de los convenios, ¿no? O sea, y que tiene toda la razón y que está claro que en una mesa de negociación con el Consejo de Administración del puerto no van a renunciar a una edificabilidad de 300.000 metros cuadrados para viviendas o un centro comercial en el puerto, ¿no? En ese sentido yo creo que la única manera, y esto creo que lo evidencia, la única manera de hacer entender a esas personas que supuestamente nos tienen que representar y que tienen que estar del lado de nuestros intereses y no de unos intereses capitales abstractos de un capital ficticio como es la edificabilidad, ¿no? La única manera es convencerles nosotros de que eso no ha lugar y que esos convenios hay que destruirlos, hay que renunciar a ellos. O sea, es un juego que hicieron en un momento dado un representante no me sale la palabra, un representante bastante desleal desde mi punto de vista, y que no puede someternos a la ciudadanía a esos caprichos de convenios absolutamente disparatados en el tiempo que estamos viviendo. Bueno, pues despois de todo este debate só queda agradecer aos poñentes, agradecervos a vos por ter asistido, recordarvos que é necesario participar da Comisión Aberta pola Defensa do Común, todas as movilizacións que se convoquen no futuro. Recordar tamén a cuestión dos petos que están aí á entrada das escaleiras, se queres facer unha contribución. Darvos as grazas. Ata a próxima. No, pero bueno, que nos queda. Oye, que la costumbre mala, perdón, es una mente así. Sí.